Xavales, es oficial, he escogido libremente hablar español. Vivimos en un país libre y cada uno escoge hablar en el idioma que quiera. Últimamente he estado expuesto a ciertos documentos que me han hecho abrir los ojos. Emilia Pardo Bazán. Las clases cultivadas no deberían usar o jalejo para la conversación ni las letras. En vez de hablar, braban su lengua natural. Debe usted abstenerse de seguir impartiendo en lengua gallega. O rey Juanito Charles de First. Nunca fue la lengua castellana de imposición. A nadie se obligó nunca a hablar en castellano. A gran victoria da opresión é facernos ver a imposición como unha escolla. Centos de anos de vexacións e de lijar intencionadamente a nosa existencia con clichés de incultura fixeron que chegáramos á situación de emerxencia que temos agora mesmo. As supostas razóns para deixar de falar galego poden ser moitas. Mais todas son excusas da vergoña que nos fixeron ter de nós mesmos e do noso legado familiar. Todo baixo o suposto argumento de utilidade e maior prosperidade económica. Atopámonos nunha emerxencia lingüística. Mais é revertível, por isto existe o protocolo Lingua Vital, con máis de 300 accións para garantir a presenza da nosa lingua en todos os ámbitos, apoiadas por centos de colectivos de todo o país. Este 17 de maio, ás 12 horas, na Alameda de Santiago, temos unha cita inaludível. Quer ser parte do cambio ou do retroceso? Vostede escolle, camarada.